así un pouco distendido. Como era a vida aquí na súa infancia? Para mi infancia era máis bonita que a gara, porque me lo pasaban millá que a gara. Íamos a escala, logo cando íamos a escala, íamos por aí pola carretera, logo nos íamos a xogar, cando chegamos aquí, a, non había outro xogo, xogábamos a pelata, o fútbol, e logo tamén xogábamos a escondemos, né? A ladrón e ministro, como se decía aquí. Ladrón e ministro. Ladrón e ministro. Un éramos dunha banda e outro éramos de outra. E cando víamos algún que era da outra banda, le decíamos, ladrón que te vi, o ladrón e ministro. Segunda, o se movían a outra banda, aos outros, pues tamén, cada un dicía do que era. Claro. E a cena era unha vida máis divertida, non? Máis divertida. Non estábamos falando dos xogos así de pequeniños e tal. Claro. Pasaba de lo ben. Era xogar na rúa, non é como hoxe. Xogábamos a comba, a carda, a zartar, a carda. Logo cunha púa tamén, cando chovía, cando o tempo de... como te chama, cando era inverno, que estaba había barro tamén, cunha púa grande, tamén xogábamos a púa, agora non te que pinchar na terra. Pinchar na terra. Cada un tiña un cuadro, me entendes? E logo tiñamos que ir en todos os cuadros, por exemplo, éramos cuatro cuadros, ¿no? Tiñamos que ir pinchando todos nos cuatro. E cando te saías, porque a veces había pedra e non pinchaba ben, pues ya habías perdido. Y entonces era, entonces le tocaba a otra. Tal. Y hacía cosas de esas hacinas. Y luego con cinco chinas también jugábamos a chinas. Jugábamos cuma, con dos, con tres, y luego teníamos que agarrar todas juntas. ¿No sabes? Uh-huh. Ahí tenía eso, no sé dónde las tengo. Tina te facía a prava. E con cosas acinas de esas era o que xogábamos. Logo, os domingos tamén, cando había piallos, que non sei se saben o que é. No. Piallos, é unha erva que hai no campo. E entonces díamos a facer de aladas. Díamos a facer os domingos, unha puña o aceite, outra puña o zá, outra puña o cacharro, o vinagre, e logo nos díamos a carretera a facer ensaladas de piallo. Logo dían os cachacos, nos tiramos as cucharas, non nos desábamos de comer, e cosas destas eran as que había cando tíamos na 12 ou 13 anos. Pois era co que nos divertíamos. Sí, sí. Que falar a festa aquí máis importante, polo que nos dixeron. Tan con diferencia, máis que Fátima, máis que... Sí. Aquí a festa máis. E como era antes? Bueno, pues digamos a misa, tacamos o San Juan por a rúa, de posición, la voz acababa a uma, a misa ou a uma e meia, ¿no? La voz facía un valle hasta as dúas, facía un batiné que le decíamos, eu me parece que se chama así, na batiné, hasta as dúas. Logo, ás 5:30 ou ás 6 empezaban outra vez o valle hasta ás 9:30. Ás 9:30 nos íamos a cear e hasta ás 11. E ás 11, na. Por a tarde empezaba ás 5:30 ou ás 6 hasta ás 9. Nos íamos a cear e logo empezaba ás 11. Ás 11 xa hasta ás 3 ou ás 4 e a veces hasta ás 5, vallando. E o outro día eran 3 días e o outro día o mesmo. Tamén. E logo había outra orquesta aquí na praza. Que cando se acababa o zalán, que facían descanso, nos viñamos aquí á praza. E logo había outro zalán, había dos zalóns. E logo, nós éramos do zalán de abaixo, e logo había outro zalán de arriba, que entonces dían, pois as que moraban máis para arriba, eran do zalán de arriba. Non había varios? Así, había tres sitios, dos zalóns, e logo aquí na praza tamén era, esta era a orquesta do asuntamento.
e as outras pois eran particulares. As outras eran particulares. E viñen de Portugal tamén as orquestas? No. Ou eran deste lado de aquí? De aquí, de aquí. Eran de aquí. Días de festa, había así, ou faix así algún prato que sexa máis característico ou máis especial? Te facía frite. Frite? Frite, frite. Como é o frite? Frite é de borrego ou de chivo. Entonces este día, como era día de festa, pois te facía o frite. Logo se facía alguna ensalada ou sopas ou o que había. E así de sobremesas, de cousas doces e bolos... Te facían huevitos, que isto é o pan, te moía o pan, e logo se facía con ovo, te frisía, e logo se deitaba numa cazala, e se le deitaba leite con azucre, te puña aí a ferver un pouco, e isto era un pan. Logo se facía flan. Era o que había. E outro eran huevitos. Huevitos. Ajá, sí, señor. Esos huevitos levaban canela? O... Sí, tamén sí. Levaban canela, sí. Que por aí le echaron repámpanos. É que estaba pensando, eu en algún sitio vi unha receita parecida. Arroz doce tamén te facía. Sí, sí. Unhas palabriñas soltas tamén, por exemplo. Isto aquí, o lugar en que habita é unha... Aquí? Sí. Isto é unha cociña comedor. Vale, e o edificio enteiro é unha? Unha caza, vale. Unha caza. Un lugar onde se teñen os animais guardados? Iso é un... A cuadra, iso é unha cuadra. E, bueno, a cuadra. É unha carta de tela ali. E agora, onde está as ovellas, tampouco non sei como se chama. O bardo. Que está, bardo o bardo das ovellas é onde están metidas elas. Vale. Para as galinhas, por exemplo? O galiñero. Cada un ten o seu tal. Sí. Entón, un currar é o que? Un currar. Non está a galiña, os cuchinhos e tudo. Aí está todo. Ten que ser cerrado, sí. Claro. Despois cada un ten o seu departamento. Vale. Entón, unha cosa. Por exemplo, un... Animal. Dous? Unha galiña, dúas galiñas. Sí. Dos cuchinos, un cuchino. Vale. Vale. Cando se fai un buraco no chón, e se prepara, ben preparadinho para que haxa, para traer agua para a casa. Un pozo. Cando non é así, cando é, bueno, é un cano que hai na rúa, tal, é unha... Vou por agua a que a... Como? Sí, normalmente nas aldeas, nas vilas... Sí, ou no horto, iso é unha pedreira. No, quere dicir, nun horto que non ten nada ao rededor? Non me refería a iso, pero non. Cando, antes de vir a agua da torneira, ou do grifo, non sei como tiñe. Sí, do grifo. Do grifo. Onde ian a apañar agua? A fonte. Fonte, era iso. E que utilizaban para traer a agua? Un cántaro. Vale. Era feito en lata, era feito... De barro. E se chamaba cántaro, e logo había outras con dúas... Oxa, donde está iso é poleos. Donde está os poleos, pois había que se chamaba un... A ver, o cántaro e o... Mamá, como se chamaba para sacar agua? Como? O cántaro e como se chamaba o outro? Para sacar agua para beber? O asado. Este de ajón? Non, o asado era. Que tiña dúas asas e dai, entonces, sacábamos agua. Detamos do cántaro, cando se acababa o asado, detamos do cántaro pro asado. E daí sacábamos cun vaso para beber, cun vaso de aza para beber. Vale, e tiña a boca máis... Máis ancha. Creo que xa alguén non o trobo, non? Sí, máis ancha. Cántaro tiña xa un tal para arriba e outra tapaba xa cun pratinho, non? Sí. E o azado. E te poña en riba o vaso. El tirejo. Moi ben. Que máis? Estas son palabras tamén moi normais. Por exemplo, aí, para entrar abro... E vou a currar. Abro a parta. Aparta. E despois?
Fecho. Fecho, fechar. Si non vou sair de casa, xa fecho con... Chave. Con chave. Con chave. Que máis? Isto aquí é unha... Unha ventana e a parede. A parede. E a parede. Moi ben. Que máis? O que usamos para barrer? A bazoria. Para nos ver? O espello. Para cortar? As tizorias. Para lavar as mans? O zabán. Un sabón. Un sabón. Dous? Dous sabóns. Ou claro, unha pastilla de sabón ou dúas pastillas de sabón. Vamos a ver. O que usamos para desinfectar un corte así superficial? Arco. Arco. Con agua oxigenada. Vale. Isto aquí onde eu estou sentado? Unha cilla. Cilla. E se non ten esta parte de aquí? Non ten respaldo. Como le chaman? Banco, banqueta... O banco. Hizo un... ¿Cómo se chama? Un tropezo. ¿Qué era? Un tropezo. Un tropezo. Y una banqueta de estas que no ten respaldo. Ah, entonces tropezo, ¿cómo es? Este. Ay, no, que está aquí. Está. Okay. Esto es un tropezo. ¿Eso son siempre así de corcho? Sí. Un tropezo. Un tropezo. Sí, señor. Despois, xa falou agulla, falou liña. Liña tamén. Cocer, non? Cocer. Que máis? Como os nomes das comidas do día? A primeira comida do día? Almorzar. Ajá. E la vou comer e la vou cear. Vale. E no mediodía din xantar? Vamos a xantar. Vamos a xantar. Vale. E no medio da tarde? Vamos a tomar café. Tamén, no medio da mañá. Peticar, tampouco non se diz peticar, non. Hai xente que diz, vamos a peticar. Señor Manuel diz, sí, a peticar. Vamos a peticar. A peticar, sí. Moi ben, e cando vamos comer a mediodía ou cando xen, sí. Preparamos a mesa. Vamos a coa mesa. Vale, e que cousas pomos? Un uli. Uh-huh. Un uli. Que máis? O manté. Uh-huh. As cucharas, o pan, o tenedor, ui, a cuchara, o tenedor e o cuchillo. Uh-huh. E o prato. E o prato. La unha almofía, o... depende. Unha almofía. Isto é un prato redondo que antes comíamos todos aí. Ah, vale. Para ter a comida así para todos. Claro, porque antes non había pratos. Eso, cando estábamos, que éramos pequenos, non había prato. Había unha almorfía e dai comíamos todos. Vale, vale. E para beber? O bazo. Vale. O bazo. E para ter así un pouco de agua, de viño para todos? Unha botella ou un piporro. Vale. E de enxerro, xarra? Ou unha jarra, unha jarra. Vale. Moi ben. O que... O que botamos ao café, para que non esteña tan amargo. O azucre. O azucre. O azucre. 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 Que máis? E o que botamos, o que sea, a toda a comida, para que non fique sosa. O sal. O sal. O sal. O sal. O sal. Moi ben. Moi ben, moi ben. Partes do corpo humano. Estas tamén son preguntas rapidinhas. Isto? A cabeza. Estes dos, para ver? Os ollos. E un só sería un? Un ollo. Vale. Un home que non ve está? Cego. E se é muller? Cega. Dous homes? Cegos. E dúas mulleres? Cegas. Moi ben. E os que ven de un ollo e do outro non? Tamén, eu que sei, cego non? Non. No, hai quen di cego dun ollo, hai quen di torto dun ollo. Ah, tamén. Te li dis torto. Tamén te li dis torto. O que pasa que non le vais a dicir a ele claro, que claro. Torto. Vale, vale. Tamén te di a cina. Ese ame é torto. O esta muller é tarta, non? Moi ben. O que ten un ollo así virado para dentro? É visgo. Ese visgo. Sí. Esta pele que tapa o ollo? Non sei tanto. Vale. Non sei. O puntiño que está no medio? É
a niña, non? A menina. A menina. Que máis? Estes aquí? Os dentes. E onde os dentes van aí colocados, esta carniña? Nada, non me acuerdo. Nada, pues todo nada. Isto aquí? A má e a boneca. A má. A má. E as dúas son? Dúas más. Que máis? Estes? Os dedos. E o nome deles? Non sei tampouco. No. Aquí abaixo? Isto é o sobaco. Os que escriben con a mão esquerda? Están zurdos. Zurdos. O que ten oficio de cuidar da nosa saúde? Médico. Médico. E antigamente chamaban médico tamén? Tamén, tamén. Non era doutor? Non, non, non. Médico. Que máis? E a gara se le dicen, como se chama, ATS ou a practicante? Si, sí, antes era practicante. Antes era practicante, claro. E agora é ATS. Claro, ATS e enfermera. Antes era practicante. Muy bien. A ver, nomes de parentesco, antes dixo pai... A moi, uh-huh. Ña prima, ña primo, vale. Ña hermano, ña hermana... Vale. Os que son descendentes son os... O abuela e o güero, non? Uh-huh. Es para atrás. Sí, claro. Abuelo, abuela. A moi de ña moi e o pai de ña moi. Eses son? Os abuelos. Vale. E o contrario? De ñe pai. O fillo dun fillo? Non sei, un me fillo. Si, sí, o seu fillo ten fillos? Si, sí, os netos. Iso. Os netos, os netos, si. Sí. Iso, iso, iso. Os netos. Os netiños. Se é un son... Un neto. E unha nena? Unha neta. Vale, moi ben. Cando unha muller espera un fillo, dice que está... Estás... embarazada. Embarazada. Hermano, hermana, xa falou, abuela, abuela, neto, neto, ou a mai do seu marido e a súa? Zagra, miña zagra. E o pai? Miña zogro. E os dous son os seus? Cuñados. Os... Non, digo, a mai e o pai do seu esposo son os seus? Zan, ele é sogro, zogro e zagra. Vale, e os dous son os? Os zogros. Vale. Di que ten un fillo. Ten un fillo. Ello. É casado. Sí. A muller do seu fillo, é? A Nara. Vale. A Nara. E ten alguna filla? Unha neta. Non, pero digo... Ah, sí, ten unha filla. É casada? Sí. E ele é o xenro. Iso. Ele é o xenro. Aí, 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 querido chegar. Vale, xa non falta moito para acabar. Como é? Cobro, cotovelo? Cotovelo. Cotovelo. Dice mi marido que es cotovelo. Yo aquí le decimos un mes para atrás es codo. ¿Cómo? Codo. ¿Al gazpacho aquí es con tomate? Sí. Es con tomate. Y con pollo también. Pollo. Con pollo también. Ajá. Muy bien. O modo en que se relacionan los mozos y las mozas cambió, ¿no? Con paso del tiempo. ¿Cómo era antes? Como se encontraban, empezaban a falar, a sair, a... Como era? Non, é que non te comprendo agora como era. Cando íamos por aí a pasear, ou como? Sí, sí. Como eran as relacións? Claro, pois pues, íamos unha pandilla de cachapas e outra pandilla de amigos a carretera e uh-huh. Aí entonces pois pues, le detabas ollo a unha ou a outra. Non sei, ti queres dicir isto? Si, sí, refírome a iso, si, sí. Vale. Sí. E cando dous empezaban así a andar máis xuntos, como lle chamaban? Novios. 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 Non eran namorados ou tal? Non, eso é máis en Portugal. Sí, sí. Para casar, non, eu estou con unha mociña, tata, sí. Vamos casar. Sí. Como era o costume? Ir á casa dos pais dela? Día a pedila, día a ele a pedir a novia. Uh-huh. Inda se facía, entón? Sí, bueno, xa non facía, xa non facemos. Vale, vale, vale. E as bodas, chaman bodas, casamento? Sí, bodas. Como se facían? Aquí se facían as bodas, se facían doces, se facían roscas, se facían fritos,
refacían magdalenas, bizcochos, y hizo por las dos partes. Y luego había también, había gente que iba a comer, que se hacían comidas, se hacía friti, se hacía arroz, y entonces iba a comerlo o salado. Por aquí no había restaurante, íbamos sí. O salado. Que no es donde se hacía valle. Claro, entonces es donde se hacía valle. Y entonces ahí, pues, o que era esa familia, día más familia a comer. Y luego todo un lugar, día por la mañana, a misa, a boda, y día a comer doces, te ponía los doces ahí en el salón y día todo el mundo a comer doces. Y luego a comer, pues depende también. Te invitabas, ya había gente que me invitabas a comer, estaba día a familia, o algunos amigos. Sí, lo que fuera. Más o menos se hacía así. Uh-huh. Ven, imagino que era aquí en esta. ¿Cómo es? ¿Igresa? Na igresa. ¿Qué? ¿De San Sebastián? Sí. Va. Tenemos la duda. Lago Cicerente es volancino. Después que comamos. Después de comer, pues. Me picales, que es una volancina. Pues sería bien, Podemos hacer alguna foto. Vale, entonces, ya para acabar. A primera parte del día, cuando está empezando, que ainda ni se quiere saber el sol, pero ya hay alguna claridad. ¿Cómo llamamos? Te está haciendo de día, te está haciendo de día. Después a seguir, ¿se ven o qué? O día, saben o día. ¿Y la primera parte hasta el mediodía? Por la mañana, por el mediodía y por la tarde, por la noche. ¿Y antes de la noche, cuando ya está? Está oscureciendo. Vale. En ese momento, ¿tenías alguna palabra concreta? Ese momento que ya se fue el sol, pero ainda hay alguna claridad. No sé. Está oscureciendo o se está haciendo de noche. Vale. Pues muy bien. ¿Vivió siempre aquí? Sí. Bueno, he estado en Barcelona 35 años. Mucha gente de aquí fue para Barcelona. Monta. La mayoría de la gente. Agustín también dice que estuvo en Barcelona. En Barcelona. Sí. Y luego decidí que te fueron para Bilbao. De cada lugar hacían para un sitio diferente. Sí, ese chamando, ¿no? Meu primo está ali, sí, vai de vento, sí. Pues, claro, sí. Uh-huh.